A xusticia pola man, de Rosalía de Castro. Aqués que ten fama de honrados na vila roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día. A roupa de cote puñeron mentiras, nin pedra deixaron alá onde eu vivira. Sin lar, sin abrigo, murei nas cortiñas. Ao raso, cas lebres, dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharon a vida. Fixeronme un leito de toxos e silvas, e en tanto os raposos de sangre maldita, tranquilos, nun leito de rosas dormían. Salvádeme, ou xueces, virrein, tolería. De min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, virrein, inda. Tan alto que estaba, bon Dios non moíra. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto, con rabia, pillei a fouciña. Rondein paseniño. Nin as servas sentían, e a lúa escondíase, e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, cas mans estendidas, dun golpe, dun sollo, deixeinos en vida, e ao lado, contenta, senteime das víctimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces, cumpriuse a xusticia, eu neles e as leixes na man que os ferira.